Moitas grazas, Mumu. Penso que hoxe mesmo a vou convidar. A quen vas convidar, Alfred? Pois vai convidar a Alfreda a bailar. Ai, que maravilla! Mumu, sabes onde hai azucre? É que ten que ver Alfreda co azucre. Nada, pero quero azucre para a merenda e non queda. Pódelo cambiar por un pouco de mel. Moi listo. Xa me dirás de onde saco o mel? Hai unha colmea de abellas na fraga. Podes ir con moito coidado e apañar nela un pouco de mel. Mumu, que non se vos pase pola cabeza ir a apañar mel á colmea. Sabedes de sobra que se andades na colmea e molestádelo enxame a ambos picar. Eu non lles teño medo ás abellas. Son pequenas, como a minchas. Eu son moi rápida. Non me van facer nada. Non, Rita, as abellas vante picar e iso doe moitísimo. Prometedeme as dúas que non vos ides a chegar á colmea das abellas. De acordo, Alfred. Eu prometo, chu. Pois eu non che prometo nada. Como queiras. Déixovos que teño que facer os deberes. Que? Imos aló? Oh. E onde queres ir, Rita? As patacas. E logo a ti que che parece? Anda, que imos polo mel. Eu non podo. Prometinlle a Alfred que non me achegaba á colmea das abellas. Por iso non te preocupes, porque ti non te tes que achegar á colmea. Achégome eu e ti acompáñasme. Pois veña logo. Ti xa probáchelo mel, Mumu? Aínda non. A min gustame o azucre. É moito mellor o mel. É máis doce, sabe a gloria. É delicioso. Mira, aí as están. Penso que era mellor non nos achegar moito a elas. Non teñas medo, Mumu. Alfred é un exagerado. As abellas son amigas nosas e non nos van facer mal ningún. Eu non o teño tan claro, Rita. As abellas non fan mal. Sempre e cando ninguén as vai a molestar. Pero se as molestan ou se lles queren quitar o mel que fixeron, póñense furiosas e pican seguido. Vou mirar chegando moi amodiño para que nin se dean de conta de que estou aquí. Eu non penso ir a ningures. Vas ter que ir ti soa. Isto non vai rematar ben. Ves, Mumu? Estou xusto ao pé delas e non me pasa nada de nada. Non vou coller máis que un pouquichiño deste mel. Ñam, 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 ñam. Este mel está saboroso. Rita, veña, sai dai rápido. Nin sequera me tocan. Son invisible para elas. Como son amarela, pensan que son unha abella da colmea. Ti non és unha abella e elas están cansas de sabelo, así que sae dai a fume de carozo. Collo outro pouco e xa remato. É que está boísimo. Hola, abelliñas. Son Rita, unha amiga vosa que só quere coller un case nada de mel. Ai!
Rita, sae a correr dai. É que unha delas picoume sen querer. Non, Rita, non foi sen querer, foi un aviso. Se segues aí, vante picar moitas máis. Vou coller outro pouquiño de mel e marcho. É que está tan bo... Ai, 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 ui, ui, ai, ai. Pero que pasa? Non veñades por min, que eu non fixen nada. Ai! Ai, corre, Mumu! Saíron todas para picarme. Ai, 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 como doi. Ai, a min tamén me pican.